delegado, director territorial, xefe provincial da Axencia Galega de Infraestructura, enxeñeiro da Axencia Galega de Infraestructuras aquí en Pontevedra, empresa adxudicataria. Bueno, quixemos vir a comprobar de primeira man o inicio deste reforzo de firme a pesares do tempo que comeza hoxe, para facer saber que dende a Xunta de Galicia temos moi claro que en materia de infraestructuras non só temos que incrementar os kilómetros de vías de alta explotación ou mellorar as nosas infraestructuras, senón que tamén temos que conservar e manter as estradas que son da nosa titularidade. Temos 5.500 kilómetros de estradas autonómicas e temos unha planificación exhaustiva, medida, orzamentada a través das diferentes provincias. Así, os xefes provinciais de cada área na Axencia Galega de Infraestructura, xunto cos técnicos correspondentes e as empresas de conservación e mantemento, establecen ese calendario que zonifica as melloras e os reforzos de firme que temos que realizar ao longo dos anos. Todos os anos, ao final do ano correspondente e ao principio do ano correspondente, licitamos estes reforzos de firme, estes paquetes de reforzos de firme dunha cantidade importante para que se sean executados alá pola primavera e polo verán, que é cando o tempo o permite, cando as choivas son de menor intensidade. Así, hoxe comeza este reforzo de firme de máis de 2 millóns de euros que vedes aquí as nosas costas neste mapa coloreado de color amarillo. Actuaremos no Concello de Pontevedra, nesta PO223 e na PO224. Actuaremos tamén na VG de Ribadumia e de Cambados. Actuaremos tamén nas estradas que discurren por Valga e por Pontecesures e as que discurren por Caldas e Vila García de Arousa. Máis de 2 millóns de euros que comezan hoxe e que teñen un prazo de execución de 6 meses. Pero tamén temos xa máis paquetes de reforzo de firmes licitados e adxudicados, neste caso a empresa adxudicataria é Marconsa, pero estamos a executar agora mesmo un importante reforzo de firme de máis de 2 millóns de euros na zona do Morrazo, en Cangas, en Bueu e tamén en Pontevedra e en Pontecaldelas, que está a piques de rematar, adxudicada a Narón. Temos tamén en execución outro reforzo de firme de preto de 2 millóns de euros na zona do Baixo Miño, en Olla, na Guarda, no Rosal e tamén na zona máis meridional, en Pazos de Borbén, Mondariz, Ponteareas e As Neves, adxudicada neste caso a Taboada. Estamos a piques de adxudicar, xa con proposta de adxudicación, un reforzo de firme de máis de 3,5 millóns na zona de Agolada e da Estrada, que comenzará tamén nas vindeiras semanas. Hoxe mesmo sae publicado no perfil do contratante unha licitación moi importante para a área metropolitana de Vigo, non só en Vigo, senón tamén en Redondela e en Nigrán, principalmente por 3,5 millóns de euros. E nos vindeiros días sairá a último reforzo de firme xa para executar neste ano 2026, xa aprobado en Consello da Xunta na zona de Lalín, Dozón e Rodeiro, no APO 533. Así as cousas, serán máis de 16 millóns de euros os que temos xa licitados ou en execución para esta provincia de Pontevedra para reforzar o firme de máis de 160 kilómetros de estradas. Isto é, planificar anualmente os reforzos de firme que temos que executar para conservar e manter as nosas estradas, pensando principalmente nesa seguridade viaria, que un dos eixos fundamentais non só da Axencia Galega de Infraestructuras e desta Consellería, senón tamén da Xunta de Galicia. Por lo tanto, con sentidiño, con rigor e con planificación para que acontecementos meteorolóxicos moitas veces adversos, como os que tivemos neste verano, teñan as menores consecuencias posibles. Moitas gracias.